Nada, pues eso, o Son Anxo, estamos. Ahora, o Son Anxo Iglesias Covelo, secretario da Asociación de Veciños de Teix, e con esta concentración que celebramos aquí esta tarde no Camiño da Xorxa, o que queremos amosar é a nosa disconformidade, o desacordo coa decisión do Goberno Municipal de Vigo, que a partir do día 3 de xaneiro, precisamente mañán, quere impedir o paso de vehículos tanto polo camiño, por este paso elevado do Camiño da Xorxa como do paso elevado da Trapa. Estes pasos están abertos desde que se construiu a P9, anteriormente a existencia da P9 xa existía un acceso por aquí e non entendemos a decisión do Concello de Vigo. Eles argumentan esa decisión a existencia dun informe do Ministerio de Fomento que sinala que son pasarelas peonís, pero ben, resulta que logo de máis de 3 décadas de posta en funcionamento descubrimos que son unhas pasarelas peonís. Esta decisión vai causar un perxuízo moi grave aos veciños do Camiño da Xorxa, do Camiño da Trapa e aqueles veciños de Teix que pasaban por este vial de comunicación que comunica a Avenida de Galicia coa Avenida de Ángel de Lema e Marina. Nós non somos contrarios a que se garanta a seguridade, porque hoxe en relación ás declaracións de Carlos Fonde que falaba de que eles queren garantir a seguridade das persoas que pasen por aquí, nós tamén somos os primeiros. Pero esa seguridade tiñase que ter garantido sempre, non agora. E non somos os primeiros que queremos que se garante a seguridade, pero ten que existir unha alternativa. O que non se pode é deixar incomunicados a veciños e veciñas. O Concello de Vigo, o que ten que existir o Ministerio de Fomento é que acondicione ou mellore estas pasarelas se é que eses pasos elevados presenten alguna deficiencia que nos descoñecemos. O que non pode ser é que logo de anos de uso tomes unha decisión dun día para outro en a que non se consultou previamente os veciños. Nos, o que temos feito esta maña dirixirnos xa por escrito, pero verbalmente hoxe, o Concelleiro de Movilidade e Seguridade, Carlos Fon, pero tamén a demarcación de estradas do Estado, do Ministerio de Fomento da Coruña, solicitando unha xuntanza. Porque, reitero, os primeiros interesados en garantir a seguridade somos os veciños e as veciñas de Teix. Pero para iso tamén se nos ten que dar unha alternativa. O que non se pode deixar incomunicados os veciños e as veciñas. Carlos Fon, obviamente, non vive en Teix, non vive no Camiño da Xorxa ni no Camiño da Trapa, e dá igual. A nós non nos dá igual e o que queremos é seguridade, pero tamén comunicación, que se manteñan os accesos. A P9 no seu día dividiu o barrio de Teix, o que non podemos permitir é que agora se intente comunicar zonas de Teix, porque o Ministerio de Fomento non lle preocupa para nada pois as comunicacións, ou as vías, ou as pasarelas sobre a P9. Iso teña que estar mantido e, polo tanto, teñen que garantirse os accesos, que, reitero, se existían inclusive antes da construcción da P9. Bueno, é un sin razón o dicir, vaya que decir que é un vial peatonil. A siguiente razón que hai nos dous, hai unha señal para vehículos de 2 toneladas e este de 5. Normalmente, as señales son para vehículos, ou seja, para transporte, para tráfico rodado, non para peatonil. E non fai falta ninguna señal de tráfico. Se se ponen a señal de tráfico, precisamente para os vehículos, o sea, para o transporte, non para os que andamos a pé, para os vecinos. É un sinsentido. O Concello, o que ten que facer é presionar, en este caso, facer as gestións, e xa non digo de presionar, facer as gestións, con Fomento, para que se solucionen, en este caso, se non reúne as condicións convenientes, vaya, técnicas ou as pasarelas estas, que as reformen e poden ampliálas ou facer outras novas, pero que non poden deixar cerrado, en este caso, a comunicación a avenida aos veciños, desde a Avenida de Galicia, para aquí a de Ángel de Lema Marina, evitando, vaya, o que levamos 30 e tantos anos ou toda a vida, porque por aquí xa rodaba cando era o servicio, carros, cando era para recoller da coseita. Quero dicir que xa había carros, quero dicir, non é solamente peatonil, como eles se consideran. É un contrasentido. O que ten que facer, se o creen xusto, que o digan. Que o digan, se hai isto que é peatonil, que fan unhos todos ou a condición ou incondición. Porque, bueno, tampouco estes pasos que lle dá un servicio, quero dicir, non pode entrar un coche de bomberos, non pode entrar nada, pois se fan unhas pasarelas en condicións, normalmente isto se daría máis utilidade, quero dicir, se podía pasar os servicios allá como unha ambulancia, que realmente ahora non funciona. Ora, peatonil, isto é imposible, porque están contando. Date cuenta que para aquí é o que comunica que padecemos os detéis, precisamente son viales traversales, porque viales lineales temos, pero traversales non hai. Así que, polo tanto, non entendemos como Concello de Vigo
non fixo as gestións antes dos usuarios que tiña que facer, defendendo os vecinos de Tens. Parece que non somos a cenicienta do barrio, vaya, do a cidade de Vigo. Tens aquí e Tens tamén, e isto tamén é Vigo. Antonio Coñazo, Coñazo, presidente da Asociación de Vecinos de Tens. Que no suena.